Y claro, son tan modernos que van en el sentido contrario que todos los países europeos. Mire que si serán modernos. Claro que nos vengan a copiar todos los países a nos. Eso sí, en políticas de vivienda, en políticas alimentarias, etcétera, fan todo contrario que se fai en Galicia. Y son muy modernos. Son modernísimos de ir o fin de semana o Carrefour. Ese é a súa modernidade, ¿verdad? Ese é o seu modelo. Claro, evidentemente, si hai un 18% de explotacións europeas que venden de xeito directo ás administracións públicas e un 0,3% no Estado español, é que son os europeos que están equivocados. E somos nosos que estamos facendo ben as cousas. Si cada vez se destruye máis emprego agrario, un de cada tres empregos agrarios que se destruíron dende que goberna o señor Feijó, tamén é porque se fan moi boas políticas por parte do Partido Popular. Ben, pois, unha vez máis, e xa para rematar, vemos como as promesas dos plans estratégicos e as promesas do Partido Popular non valen nada, porque ao final, a hora de concretarse en cuestións específicas, pois nunca se levan a cabo. Moitas gracias. Muchas gracias. Pasamos a la siguiente proposición de ley, a que le va el número 50.023.